Este é o momento no que a titular de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda, Ángeles Vázquez, e o alcalde, Luís Soujo, asinaban o protocolo de colaboración para a posta en valor da Guía de Estudos da Paisaxe Urbana, o sétimo traballo destas características que forma parte da colección Paisaxe Galega. O concello sonense será o primeiro municipio do litoral no que se porá en marcha este modelo de traballo, que busca a integración do modelo desta guía nas posibles accións futuras que afecten ao territorio. Que no caso de Porto do Son imos un paso máis alá, Porto do Son asúmeo dende o punto de vista urbanístico e de dar todos aqueles pasos necesarios para que aquelo que é unha recomendación ao final se convirta nunha norma e pois sexa un xeito distinto de ir avanzando. Segundo explicou o propio rexedor, esta ferramenta permitirálle ao concello seguir protexendo e conservando a seña de identidade do municipio, como é o seu territorio, de mar e montaña. Nos sentimos orgullosos que nos puñas de exemplo, bueno, pois que nós vamos a participar e vamos a estar aí xunto ca túa consellería para, bueno, pois en todo aquilo que podamos pois facer polo futuro, polos nosos veciños, aí estaremos, non? E nada, pois que sea daqui a, pois, pillamos un plazo, medio ano, un ano, quero que volvas a Porto do Son e que comprobes estes espacios urbanos que estamos recuperando. A proposta continúa a liña iniciada polo goberno galego dende hai máis de 10 anos, traballando na procura de ferramentas que garantan unha ordenación e un desenvolvemento paisaxístico respetuoso e sostible para pôr en valor a identidade individual de cada recuncho de Galicia.